Ola, señor Pepe, 45 rutas levamos xa xuntos desde que levo traballando aquí. Pareceme poucas, pero bueno, tendo en conta, sumando as que levamos xa por separado, vostede e eu, son un montón. Desde que era pequeniña inculcoume ese valor, ese aprecio, ese cariño polo Monte Pindo, que quero agradecerllo e quero darlle as gracias por todo o que me ensina día a día. Gracias por acompañarme man a man os dous. Nada, estou preparada xa para comenzar a nova temporada e para ir sumando anécdotas no noso libro. Un bico. Ola, señor Pepe, aquí con Monte Pindo de fondo, con noso Olimpo Celta, quero darlle as gracias. Gracias por compartir con nós esas anécdotas, esas historias do monte. Bueno, se eu me acordo aquela vez que fóranos a Peñafiel, subimos a esta cova de Xoana, madre mía, que casi nos quedamos do monte. Iba a ser bonita a noticia do periódico que se día: aquí as técnicas de turismo de Dumbría xunto co señor Pepe Ucieiro perdidos no monte tuveron que chamar un helicóptero para poder rescatalos, xa que lles daba a noite. Madre mía, madre mía. Bueno, señor Pepe, gracias, de verdad. Siga disfrutando moitos anos do monte. Un biquiño enorme. Ola, señor Pepe, gracias por empaparme da túa sabiduría dunha maneira diferente ao que nos contan os libros, ademais de facer que as rutas sexan máis amenas e entretidas. Estou tamén moi agradecida por ter a oportunidade de traballar con vostede e aprender tanto. Un bico e nos vemos prontiño. Ola, señor Pepe. Somos Alba e Fanny e, como pode ver, estamos na subida ao Monte Pindo da que tantas veces nos ocupamos. Usted abrinos camiño á historia e aprende con Monte Pindo, como a da Raíña Lupa ou a Cova da Xoana. En algunha ocasión abrimos o camiño de forma literal. Ojalá repetir algunha ruta pronto para poder baixar Peñafiel como un neno por un tobogán, saltar pedras imposibles para chegar á Cova da Xoana e repetir esta foto no Alto da Moa. Ola, señor Pepe, pois quería darlle as grazas pola cantidad de veces que nos acompañou durante estes últimos anos, levando a visitantes e a poboación local para descubrir o Monte Pindo. Tan só nos falta descubrir onde está o tesouro dos Mouros, que cando queira que vamos, non hai ningún problema, pero vamos a medias, iso sí. Bueno, en definitiva, quero darlle moitísimas gracias por todos estes anos, por descubrirme un mundo en relación ao Monte Pindo, por levarme por camiños de todos os que nin as cabras atreven a ir, por subir a pedras que tampouco me imaginaba nunca que podría subir, e incluso por ensinarme os fogos do Apóstolo dentro do Alto da Moa na véspera do día de Santiago, do día de Galicia realmente. Entón, pois eso, todo esa cantidad de cousas que nos ensinou, eu creo que lle debemos moitísimas grazas todas, e sobre todo pola paixón co que sigue facendo e que o siga facendo por moitísimos anos máis. Moitísimas gracias, Mr. Pepe.